Pois de 26 partidos de Liga regular, chegou a hora. Sí, agora é curioso, non? Que despois de tantos partidos de Liga regular, este domingo xogamos a cara e cruz seguir adiante ou non. Canto menos, bueno, creo que temos comentado en outra ocasión, non? Que este ano para facer esta configuración ou reestructuración da segunda e despois esta terceira era necesaria unha cousa así, non? Pero, a ver, resulta curioso canto menos. Bueno, na matinal do martes foi o sorteo, tocounos o Chantada, rival conocido polos partidos que xogamos amigables, porque realmente partido oficial ningún. Non sei se xa te informaches un pouco sobre como xoga o equipo ou como ves o rival. Contra o Chantada concretamente xogamos na pretempada despois evidentemente xa recopilei información sobre a maneira de xogar bueno, facer esa espionaxe que se fai sempre no fútbol, no, pero agora todos empezamos de cero. Quizáis nos contamos cunha vantaxe ao noso favor respecto ao, falo pola propia experiencia aquí xa no Rosalía que vivín outro playoff o ano pasado. A diferenza este ano é que este primeiro partido xogámoslo na casa, o ano pasado tivemos que ir fora. E iso é o único que se pode considerar vantaxe, non? Porque seremos 11 contra 11 nun partido a vida ou morte, que quen gañe pasa. Aquí non vale que o Chantada fixera máis ou menos puntos na fase regular ou que nós fixéramos máis ou menos puntos na fase regular. Hai que competir. Creo que neste playoff de ascenso non vai haber rival doado. Aparte, polo que dis, seguindo ese fío, as dúas primeiras rondas son de que hai que gañar sí ou sí. Non hai, ahora sí que xa non hai marxen de error. Non, agora non hai marxe de error. Eu teño comentado durante a tempada que a victoria non hai que merecela, hai que conseguila, e agora aínda máis. Agora nós estamos preparadas, estamos listas, o único que quizáis nos falta un pouco dar un paso psicolóxico adiante, non crer que podes facelo ben, sino loitar con forza por facelo ben. Bueno, o primeiro partido, como dixeches, ao quedar segunda, xogamos na casa. En caso de pasar tamén xogaríamos na casa, pero eso xa falaríamos deso en caso de pasar. Oira é un plus, porque realmente solo 2 goles recibidos en toda a campaña. Sí, a fotografía de Oira é moi positiva. Todo victorias, digo en competición oficial, todo victorias, e creo que en amistosos tamén. Todo victorias, un empate. Iso que acabas de comentar, un par de goles en contra. Eso di de que estamos adaptadas ao campo, de que nos sentimos seguras no campo, pero volvo a decir, este domingo empezamos todas de cero e hai que volver a demostrar outra vez que Oira é un campo que nos favorece. Bueno, tú que eres un adestrador con experiencia, xa viviches varios playoff. Neste tipo de partidos, que poden ser os factores que inflúan máis? En este tipo de partidos, a preparación anual. Chegas a este punto da tempada cunha preparación determinada. Agora xa non podes pretender meter máis información na cabeza das xogadoras. Tes que consolidar o que tes e, sobre todo, tratalas cun mimo. Non se trata de que a partir de agora todo sexa delicado e non podas facer correccións, non, ao contrario. Trátase de que ser consciente de que están en un estado de nervios determinado e hai que saber axudar a ese chamado estrés, que sexa positivo, non que sexa negativo. A tensión do partido reconvertila e axudar nese sentido de que saiban canalizar o estrés para competir mellor. Van ser partidos nos que van pesar os erros,
E aquí, pois, remítome a un partido que pode ser moi similar a que vivimos hai moi pouco, que pode ser similar aos que nos vimos a topar agora no playoff de ascenso, o partido que tivemos contra o Arenteiro, un partido que controlamos en bastante tempo, e que se perdemos, decir que perdemos por como se di no baloncesto, erros non forzados, erros nosos, sen ningunha pretensión, que evidentemente o Arenteiro fixo ben os deberes, non? Vai estar aí saber non equivocarse, ter poucos erros. Bueno, non sei se tiveches xa tempo de mirar, digamos, todo o cadro para facer unha valoración, digamos, da fase en ascenso, de ascenso global. Refírome con todas as eliminatorias. Sí, evidentemente a nosa mente, a mente dun adestrador sempre ten que ir máis alá do domingo, en este sentido de planificación. Remítome ás palabras que acabo de decir antes. Empezando polo Chantada, vai ser un camiño espiñento no que vai haber que demostrar o que temos demostrado ata agora, que somos un equipo correoso, que somos un equipo que sabe xogar ao fútbol, pero temos que sumar ese plus que estou demandando e que demando, que dar ese paso adiante a nivel psicolóxico, de convencemento e de loita no campo aínda máis.
que se acaba la rifa, se acaba la rifa, señores. Quedan 200. Temos un programa por planos cortos. Pero mira que relajado me capo dentro. El tío, cuidado, sí que es guapo, sí. El tío. Como mola, Bueno, hemos tenido que entrar en este punto. No.
cambio de tamaño,
ya desde el lado del descanso.
que es árbitro y hidratación. Voy al árbitro.
5 minutos subito a gol releva.
Como si que... Este, como si... Pues venga a comer entonces. ¿Dónde se come? Allí en el Cándido casi seguro, que se come bien. Sí. Yo con medio menú ya como. Non sabemos aí.
Seguro.